Parañaste desa trisca o que vos roubou o cavaqueiro. Jalroeivos do lasqueo, dos toupos, das cabacas, da murcideira e dos buxas e ferretes que touparon na cavaqueira. Entendiches algo? É moi probable que se non traballaches nunca na tella, non. Moi preto da Guarda e, por tanto, da fronteira con Portugal, atopamos a Vila do Rosal, famosa por ser unha das zonas onde os habitantes se dedicaban tradicionalmente ao oficio das tellas para sobrevivir. Este oficio das telleiras chegou aquí pois alá a finales do século II a.C. a través dos romanos. Entonces, no sitio onde se montaba un poblado, no sitio que houbera agua, barra e leña, ali se montaba unha telleira para cubrir as necesidades desa aldea. Chegou a un momento que os paisanos das aldeas pois non daban coberto as súas necesidades das tellas que se rompían no inverno. Entonces, alguén foi o primeiro que apareceu por aquí no Baixo Miño e levou xente a traballar da zona da parroquia de San Lorenzo de Salcidos e Santa Mariña do Rosal. E deste oficio nacería unha xerga coñecida popularmente como o verbo do cavaqueiro, unha fala que aínda é case un misterio a día de hoxe. Esta xente que se desplazaba a traballar por eses mundos de Dios tiñan que protegerse. Entonces eu penso que o verbo o inventaron de tal maneira para protegerse ou autodefensa, de que cando tiñamos un paisano e queríamos que non nos entendera o que falábamos, pois agarrábamos e empleábamos o verbo. Se me ven unha cabeza agora. En Maceda, traballando na tellera de José Estevez Álvarez, estaba colocando a tella no camión do señor Marcelino Calleja, entonces a tella non reunía as condicións para poder darlle, porque era un bo cliente, senón enganábase. Se era un tío que levaba un viaxe solo, metíaselle polo medio, boas, malas e de todo, pero os bons clientes había que tratarlos sempre ben. Entonces lle avisou, falando na jerga, dicindo que a cavaca pariñaba da noca. Entonces o outro lle dixo xido, que xa entendera. E que a mesma agarrou, esa se apartaba po lado e se lle empezaba mandando tella boa. Esta xerga, agora en perigo de extinción como oficio que a viu nacer, ten unhas particularidades que xente como Raquel Souto leva tempo estudando. O cavaqueiro, ademais de ter complexidade lingüística, bebe doutras xergas colectivas, do galego e mesmo doutras linguas da Península Ibérica. Comparte moito léxico con outras xergas. Co que máis comparte é os chafoutas do Rosal e cos arginas que serían da zona de Pontevedra. Isto é porque era como o mismo gremio que era a construción. Ao final tamén bebe das outras xergas, non, da colectividade. E despois tamén do galego. E logo tamén hai cousas curiosas, como que, por exemplo, no cavaqueiro hai palabras de orixe euskera, que iso quere dicir que hai traballadores euskalduns cos que compartiron. Hai un que ur sería agua, ureta, non? Ureta sería agua. Entón, os cavaqueiros, en vez de dicir ureta, din bureta. E como é unha lingua complexa, ten como a mellor 20 derivacións, que sería, por exemplo, bureteante, que sería fonte, buretear, que sería chover. Hai un exemplo que é ajuzafouzas, que sería como ollo cara. E a definición sería espello, por exemplo. Pareceme super curioso, xuntando dúas palabras que crearan unha nova. Ao final compórtase como unha lingua. Así pois, o cavaqueiro converteuse nunha lingua formada pola influencia doutras linguas e que uniu todo un gremio de traballadores e as súas familias. Porque aínda que as mulleres polo xeral non ían ás tellas, tanto elas como as crianzas entendían o verbo, e a día de hoxe aínda quedan restos del. É curioso que nun galego dos anos 80 ou 90 ou 2000 que siga habendo estes residuos cando en si o traballo fai moitos anos que desapareceu. Teño fome sería teño jarulla, que iso dice moito. Ou, por exemplo, o tema do cata, que como tipo fulano, din, pois, a mellor en castelán el cata este ou o cata este. Bureta para agua, jota para chourizo, balocas para patacas, morapio para viño, faxurda para borracheira. Un telleiro pois dicíame que os rapaces agora non entenden. E eu penso que iso non entender que ten a ver tamén ca perda do galego en xeral. Se ao final o galego desta comarca está impregnado de palabras do cavaqueiro e agora xa falan castelán, é que pois, o galego daqui está desaparecendo. E o cavaqueiro chegou ata os nosos días grazas ao esforzo de antigos telleiros como Domingo Álvarez Álvarez, que mesmo emigrado no Brasil seguiu escribindo cartas na xerga, coñecidas como follecas. Deixou de falar cavaqueiro porque xa non traballaba, seguiu publicando con isto e publicaba en medios populares pa xente, non? Primeiro no Heraldo Guardés e logo no Novo Heraldo, que eran xornais de esquerdas que ca Guerra Civil pois cortáronse. E até o día de hoxe, nas festas do monte, pois tú podes coller un libro da comisión e aparecen aí, follecas en cavaqueiro. Mais, como pode acontecer co galego, o oficio do cavaqueiro e a súa xerga están en perigo de extinción inminente. Isto rematou porque se empezou a mecanizar todo.
Entonces, os traballos á man, non competíamos. Pasado mañán vou ir a unha cerámica a facer tellas e ladrillos. Esa fábrica, con 4 ou 5 personas, fabrica todos os días 200.000 tellas, sempre que hai a venta. Esas 200.000 tellas, nosotros necesitaríamos 5 personas 5 meses para poder facelas. E agora pasamos dos telleiros a un oficio do mar. A península do Grove non sempre foi tal. Ata o século XVI, como amosa un mapa da época, era aínda unha illa. O istmo que une o Grove ao resto do continente aínda non existía. No Grove hai unha forma particular da fala, con moitas palabras recoñecibles noutras zonas mariñeiras, pero tamén algunhas propias desta zona. O que fai máis distinto do resto de falares é o léxico que se importa do oficio mariñeiro e se aplica á vida cotidiana da xente en xeral, aínda que non sexa mariñeira. Empezas a dar conta realmente do distinto que é a túa fala cando saes fora do Grove. O Grove forma parte do Grupo Oriental e garda características en común con outras vilas mariñeiras da costa galega. Ao fin e ao cabo, ata hai ben pouco para a xente do Grove era máis doado comunicarse por mar ca por terra. Hai dous tipos de geada, a geada con K tipo dominco ou inglés. Logo está a geada normal, que é Jato, Galicia, o Grove, tal. Hai seseo, hai rotaxismo, tipo que din as dúas, ou terrasón, que é unha terrasa grande tamén. E algo que a moita xente lle chama a atención é a terminación do pretérito perfecto simple en in, no primeira persoa singular. Eu flipín, eu chegín, eu alucinín, que bueno, tamén se dan toda a Ría da Arousa, incluído no interior, hasta Padrón, Balja. O meu é outra das cousas que a xente do Grove ten como propio, que é algo noso, moi característico, pero non, non é tanto. De feito, cando era novo, vía na tele os dibuixos de Bugs Bunny. Bugs Bunny na versión en castellano dicía "que pasa tío?" ou algo así, na versión en galego dicía "que pasa meu?". E recordo que todos no Grove na miña casa se facían unhas ilusións, Bugs Bunny é do Grove, fala como os do Grove, dos nosos, e tal, pero no, hai máis partes en Galicia onde se di meu, e incluso en Portugal, e no Brasil tamén. Aínda así, o Grove sí que ten as súas propias particularidades, como dicimos, moi relacionadas coas palabras que trouxeron os mariñeiros á terra cando volvían do mar. Non dar a virada, cando algo non che dá a virada é que non tes tempo a facer alguna cousa, non lle dar vento, que a miña xeración ou incluso anterior a transformou en anglicismo, non lle dar win, significa non ser capaz de facer alguna cousa. Carena, ter unha borrachera. A carena é a parte do barco que está coberta polo mar, ou bajear, que é ir á deriva. O de bajear sí que me atrevería a decir que eso se dá no Grove. A fala do Grove tamén está chea de anglicismos, algo que recolleu María do Carmo Enríquez na súa tese O léxico do Grove. A relación mariñeira do Grove tamén importou moitos anglicismos, como laiquear, o verbo laiquear, que é ajustar. O sí que era habitual nas tabernas. Escoitar os vellos dicir que lle laiqueaba o viño. Sarabambiche, sonofapich. E bruso, que é un cepillo, o bruso de baldear, o duro este. Bichicoma, beachcomber en inglés, é a persona que rastrea a praia en busca de obxetos perdidos, entón relacionase eso a alguén que é unha guililla, aproveitase, beneficiase do mal alleo. E ata aquí o capítulo de hoxe sobre particularidades da nosa lingua. Se coñecedes algunha outra fala propia na vosa zona ou se vos interesa que tratemos algún outro tema, deixádenolo nos comentarios.